Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. A denominación de orixe Rías Baixas xa ten as cifras definitivas que deixa esta campaña 2024. Finalmente acadáronse os 42.100.000 kilos de uva recollida, tan só un 5% menos que no ano anterior e lixeiramente superior ás previsións recollidas no informe de estimación da colleita, presentado polo órgano de control e certificación no mes de xullo. Sí, la verdad que el balance es muy positivo. Sí, en cantidad prácticamente la misma. O sea, estimábamos estar en 41 millones de kilos, fueron 42,1, vamos, teniendo en cuenta que hacemos la estimación al mes de julio, está muy bien. Sobre todo lo más importante de la vendimia en el balance es que la calidad de la uva ha sido excelente. Nos acompañó el mes de agosto con una muy buena climatología que permitió una maduración así muy tranquila, muy constante en cuanto a temperaturas, las temperaturas diurnas y nocturnas, esa suavidad general del tiempo, sobre todo en el mes de agosto, que permitió llegar a primeros de septiembre, que era cuando se estimaba que empezaríamos con la vendimia, pues llegó en unas condiciones magníficas. Y luego esa cantidad que nos permitirá, pues, seguir abasteciendo a los mercados, seguir teniendo estabilidad y, bueno, afrontar desde luego con esperanzas el futuro. Con 4.700 viticultores e 165 adegas, a DO mantén a tendencia das últimas tres campañas, superando a barreira dos 40 millóns de kilos. Unha uva, ademais, de alta calidade que fai que as expectativas das adegas sexan altas pros viños desta anada. Con ese año complicado, pues sí que llegamos al mes de agosto bastante bien y el agosto nos acompañó y ahí está la cosecha, en la que todo el mundo coincide en que probablemente sea una cosecha muy, muy buena. Tamén en cantidade, xa que agardan acadar os 29 millóns de litros, unha cifra que permitirá ao Consello Regulador avanzar na estratexia do Plan Director 2030, que aposta por acadar un maior volume sen perder calidade para atender as demandas dos mercados nacional e internacional. El plan, desde luego, como asociación o como digamos, como un grupo que aúna los esfuerzos de viticultores y bodegas, es el de tener siempre un cierto crecimiento, ¿no? Por ahí debemos andar. Estamos creciendo, de hecho, en superficies, evidentemente, para que siempre sea equilibrada la oferta y la demanda, necesitamos también mantener un crecimiento en ventas. Parece que el comportamiento de esta última campaña y esta última cosecha está siendo, vamos, bastante bueno y esperamos que continuemos así o mejoremos un poquito. Y desde luego lo que necesitas lo primero es tener vino, y vino pues por lo menos está asegurado. O inicio da vendima da DO Rías Baixas tivo lugar o pasado 27 de agosto coa uva destinada á elaboración de viños escumosos. Os traballos de recollida prolongáronse ata o 14 de outubro, marcados pola tranquilidade. Hemos tenido una vendimia que se comportó muy bien. Sí que tuvimos algunos episodios de lluvias, pero no fueron muchos. Luego, la verdad que en septiembre fue muy bueno de climatología. Y eso al revés, permitió, que yo creo que es lo que nos avanzaban las bodegas, una muy buena organización, una organización más calmada de la vendimia, precisamente porque se sabía que a medio plazo las condiciones climatológicas eran buenas. Luego enseguida nos metimos en el otoño, pero afortunadamente cuando ya estaba el 99% de la uva dentro de las bodegas, con lo cual muy bien en ese sentido. Por variedades, as brancas representan o 99,3% da colleita, cun dominio case total do albariño, que rolda o 97%, con máis de 40.800.000 kilos de uva. Seguíronlle o caíño branco, a loureira branca e a treixadura, que este ano supera a godello. As variedades tintas representan o 0,7% do total, coa variedade sousón como principal, seguida pola caíño tinto e o espadeiro. Por variedades, sí, el 96% de la producción es el albariño. No llegamos ni al 1% en variedades tintas, pero siempre tenemos unas elaboraciones muy interesantes también de tintos. Y luego, bueno, pues son otras variedades, sobre todo el caíño blanco, la treixadura, la loureira, son, digamos, las que más se trabajan para hacer vinos más personalizados en el Condado y en el Rosal, fundamentalmente, en otras zonas que también están haciendo cupas de diferentes variedades también con marcas muy interesantes. Pero sí, el rey es el albariño. En canto ás subzonas, o Val do Salnés concentra a maior produción cun 65% do total. O condado do Tea representou un 19% da colleita, mentres que o Rosal quedou no 9,5%. Estamos actualmente en 4.640 hectáreas, con unos crecimientos últimamente sostenidos en el tiempo de aproximadamente un 3% anual. Yo creo que aún tendremos por delante de 3 a 5 años de cierto crecimiento, seguiremos aumentando en superficie. Y bueno, el albariño también es el que se sigue produciendo más. Y bueno, como te comentaba antes, yo creo que si realmente tenemos también unos ciertos crecimientos, aunque sean moderados, porque también la coyuntura económica es la que es, en la comercialización, pues digamos que de momento creemos que está siendo todo un proceso sostenido y sostenible en el tiempo. Deste xeito, ponse o broche a unha campaña complicada cun ciclo vexetativo do viñedo marcado pola inestabilidade meteorolóxica. Bueno, la campaña complicada sí, la climatología de la primavera, pues bueno, y del invierno, pues temperaturas más bien altas y alta humedad propias de nuestra zona, pues hicieron las complicaciones en el control fitosanitario, ¿no? Sobre todo en sitios endémicos de plagas como el mildiu, que siempre nos ataca. Luego algunos periodos revoltosos, digamos, de fríos y lluvias en primavera, que es lo que más provocó daños, pero sobre todo mermas en la producción, que fue las mermas en corrimiento, y que aproximadamente se cifraban por los técnicos en un 10%. No tanto, ya te digo, siendo un año complicado en plagas, pues no fueron unos años tan graves, pero sí en corrimiento, que é sobre todo lo que merma la producción. Neste remate da campaña, os viticultores xa pensan en preparar o viñedo de cara ao vindeiro ano, tarefas de mantemento que poden prolongarse ata os primeiros meses do 2025. Bueno, pues ahora, digamos, ya estamos en la fase de empezar a acondicionarlo para el nuevo ciclo y entonces, sobre todo, el que pueda empezar con alguna poda lo hará en cuanto pueda. La mayoría es, digamos, el periodo en que tenemos, ¿no? De mantener el viñedo, hacer las labores que tengas que hacer o ver cepas que tengas con problemas y un poco ya situarte en lo que pueda ser el nuevo ciclo, que realmente hasta la primavera que viene aún tenemos tiempo. Es más de acondicionamiento de la propia parcela, detección de problemas que hayas tenido en el año anterior y poda, que es lo que vendrá. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas percorreu 127.300 quilómetros neste 2024 para dar a coñecer os seus viños. Foron 11 viaxes internacionais a destinos como Xapón, Corea do Sur, Colombia, Estados Unidos, México, República Dominicana, Alemaña, Francia, Irlanda e Reino Unido. A eles súmanse seis en territorio do Estado, a cidades como Madrid, Málaga ou Valencia. Para apoiar as 115 adegas exportadoras desta denominación Denominación de Orixe, persoal do Consello Regulador fixo as maletas ata 19 veces, coa intención de dar a coñecer as calidades dos viños de Rías Baixas. Fíxoo no marco de feiras como Prowein, Vinexpo ou a través de actividades propias organizadas ad hoc, como salóns de viños, roadshows, promocións en puntos de venda, formacións, patrocinios e misións inversas, para ampliar os horizontes do príncipe dourado dos viños, como é o Albariño Rías Baixas. Un esforzo no que o Consello Regulador non só investiu imaxinación e tempo, senón que tamén diñeiro, concretamente 1,1 millóns de euros, para fomentar a proxección dos viños de Rías Baixas nos mercados internacionais. Precisamente na sede do Consello Regulador reuníronse as adegas desta DO durante unha sesión de traballo para planificar o calendario internacional do próximo ano. Así, para poñelos en situación, o secretario do Consello, Ramón Huidobro, realizou un repaso superficial polas cifras de exportación da campaña 23-24, centrando a súa atención nos principais destinos. Seguidamente, a directora do Departamento de Marketing, Eva Mínguez, fixo un repaso pormenorizado polo actual plan promocional, atendendo a mercados primordiais como Estados Unidos, Reino Unido, Irlanda, Porto Rico, México, República Dominicana, Holanda, Alemaña Canadá, Bélxica, Colombia e Suiza. Tamén a outros de futuro como Xapón, China e Corea do Sur. Xa para terminar, a responsable da empresa de comunicación de Estados Unidos e Canadá, Natasha Mallory, de Gregory Plus Vin, destacou a estabilidade económica que viven estes dous países, o que axudou á boa evolución das cifras dos viños de Rías Baixas nos dous mercados. A folla de ruta para 2025 queda clara polos bos resultados colleitados na maioría de mercados. Por iso, seguirase apostando a través de plans promocionais e con actividades puntuais en mercados de interese para esta denominación de orixe. Los japoneses lo toman con トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. A Deputación de Pontevedra, xunto coa Ruta do Viño Rías Baixas, organiza o vindeiro domingo 10 de novembro no Castelo de Soutomaior unha cata de viños a cargo do sumiller Nacho Costolla, con motivo do Día Mundial do Enoturismo. En concreto, a cata constará de dúas fases. Nunha primeira, os asistentes poderán degustar os cinco viños de os Rías Baixas que presentará Costolla. En unha segunda, que será totalmente a cegas, degustarán tres dos cinco viños, debendo acertar para gañar. Entre os gañadores sortearase un enopack para dúas persoas que comprende aloxamento en media pensión e visita a unha adega da ruta do viño Rías Baixas. Ademais, todos os asistentes recibirán un regalo sorpresa por participar no acto. A cata pecharase cunha degustación amenizada con música en directo, na que colaboran Facoce Copesca, o que fai que, en palabras do presidente provincial, esta sexa unha actividade única na que o viño da DO Rías Baixas e as conservas da provincia serán os protagonistas. A actividade contará cun centenar de prazas e as persoas interesadas poderán formalizar a súa entrada próximamente a través da web do Castelo de Soutomaior. A adega Lagar de Pintos en Ribadumia foi escenario elixido para a posta de longo do Plan Estratéxico de Turismo do Salnés 2024-2028, unha folla de ruta que define as liñas dun sector fundamental para a comarca. A estratexia céntrase en dous grandes piares. O primeiro, a internacionalización. É necesario que o sector se internacionalice, que veñan turistas de fóra que de algunha maneira pois van a xenerar eses recursos económicos que son moi importantes para que os veciños e veciñas do Salnés, o sector privado, poida seguir medrando. E o segundo deses grandes piares é a desestacionalización, porque, segundo explicaron, o Salnés, a pesar de ser un dos principais motores turísticos de Galicia, ten aínda por diante un gran desafío, lograr que a xente veña máis alá do verán. Pois eses meses de junio, julio, agosto, pois hai un turismo pois interesante, con un nivel de ocupación importante, pero temos que ser conscientes e temos que saber traballar e aproveitar eses nichos de mercado, esas posibilidades que poida ofrecer o mercado para que ao longo de todo o ano poidan estar aquí na comarca e para que os nosos veciños poidan seguir mellorando na calidade de vida. Os eventos, distintos eventos que permitan pois traer turistas en outubro, en novembro, en decembro, as festas que cada comarca, que cada concello ten fóra desas datas. nas que en agosto xa non caben, como di o técnico Ramón e como din os técnicos e teñen clarísimo, xa non cabe máis xente en agosto, xa non fai falla que veña máis xente, a xente temos que atraela para que veña fora desas datas. Nese sentido, traballa este novo plan estruturado en catro grandes eixos: desenvolvemento territorial, a oferta dun produto turístico innovador, a promoción e comunicación e a dixitalización. O que estamos facendo é diseñar ou definir as liñas polas que vamos a traballar durante os próximos anos. Van a ser 5 años de traballo e que creo que é esencial precisamente facer ben esa definición desas liñas de traballo. Eu sempre digo que cando un fai un plan estratéxico, non? Ten un solo disparo para conseguir a presa, é dicir, temos unha única oportunidade para tratar de facelo ben, e creo que neste caso sí que o fixemos deste sentido. No acto do organismo comarcal estivo arroupado pola Deputación de Pontevedra e a Xunta. Neste sentido, destacaron o aliñamento de todas as administracións á hora de deseñar a folla de ruta do turismo do futuro. Logo, quero tamén salientar os puntos en común que temos Mancomunidade, Deputación, en canto á visión que habemos de ter no turismo, en especial a esa perspectiva que lle queremos dar ao enoturismo, algo moi vinculado aquí, por suposto, a comarca do Salnés. A colaboración institucional que fixo posible o desenvolvemento deste plan e o aliñamento que existe entre a administración autonómica, a administración provincial e neste caso tamén a Mancomunidade do Salnés. O plan está dotado con 5,5 millóns de euros pros vindeiros 4 anos co obxectivo de fomentar un turismo máis ordenado cunha oferta máis diversificada. Ademais do enoturismo, salientaron tamén a importancia de seguir promocionando recursos naturais, patrimoniais e históricos, así como seguir apostando pola gastronomía ou a náutica como grandes cartas de presentación da comarca. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.